desta moción. A ausencia ben determinada polos feitos, evidentemente. Desde o día 19 de decembro, o alcalde está declarando minoría, este pleno é unha boa mostra delo, e os ciudadanos están a padecer un desgoberno evidente. Moita xente nos comenta que van ao concello, non atopan nin ao alcalde, nin a ningún concelleiro a quen poder dirixirse, as obras paralizadas están á vista, ninguna iniciativa máis que creer, bueno, amigos para facerse fotos e sair na prensa. Resulta evidente que o alcalde decidiu disolver a coalición na que se apoiou para acceder á alcaldía e, polo tanto, coherente é que a continuación presentara a súa dimisión. Isto é o que pedimos e no que fundamentamos a urxencia e, por tanto, pedimos que se vote favorablemente para poder debatir. Temos hoxe a este pleno e, como decía, como consecuencia das eleccións municipais do ano 2011, aquí produceuse un acordo político entre a segunda forza máis representativa que saliu elexida nas pasadas eleccións municipais, o Partido Demócrata Sala Popular e o Partido Popular. Mediante ese pacto, o Partido Popular accedeu á alcaldía e realizouse o correspondiente reparto de traballo de goberno entre estas dúas organizacións políticas. No pleno do 19 de decembro pasado asistimos ao feito de insólito, na forma de que o alcalde comunica e daba a coñecer ao pleno a decisión de cesar no seu posto aos concelleiros e concelleiras delegadas do PDSP que formaban parte do goberno e dando, por lo tanto, por rematado o acordo de gobernabilidade que garantizou a maioría do goberno estable hasta ese momento. Desde o BNG entendemos que unha vez que o alcalde demostrou o ser incapaz de manter ese goberno municipal e que lle supuxo, como dixen antes, o acceso á alcaldía, consecuentemente debería presentar a súa dimisión con carácter inmediato. E digo, debería presentar a súa dimisión porque que hoxe o Partido Popular está solicitando a dimisión do alcalde de Ourense, porque está en minoría. Hai uns meses, poucos, o primeiro presidente da Diputación foi a vergonza decir que debía dimitir a alcaldesa, porque tamén, e iso que non cesou a ninguén, por certo, pero que debía dimitir porque estaba en minoría. E aquí veu o presidente da Diputación e dixo que se non consigue acuerdos de gobernabilidade, pois tendría que pensarse. Bien, a actitude, en todo caso, a actitude é a que estamos vendo, alcalde, é justamente o contrario. Usted pretendeu traer ao presidente da Diputación para que viña a reportarlo, me parece que non lle fixo moito favor coas declaracións, e despois, bueno, pues a conselleira de Traballo a facer a enésima visita a tan denostado centro de día que vostedes cansaron de dicir que estaban lá al día, que era unha obra faraónica do anterior alcalde, que tal. O alcalde, nesa ceremonia da confusión, pois, anuncia, ademais, na prensa, sin ningún tipo de pudor e sin respaldo da Corporación Municipal, polo menos falo polo noso grupo, como nos non falou, señor alcalde, para decir que se aprobaba por primeira vez o plan especial do Porto de Sada, por primeira vez na historia, mentira, que aceptara o 75% das alegacións, mentira, todo o mundo sabe que as alegacións serán aceptadas ou non polo pleno da corporación se chega a aprobar provisionalmente o plan xeral. A corporación, polo tanto, eu creo que non debe de tolerar nin pode estas falsedades e o alcalde debe saber que non é competente neste momento para anunciar na prensa decisións que, ademais, poñen en perigo incluso acordos futuros, evidentemente. Se usted decide anunciar na prensa aquilo que nin siquiera é capaz de falar cos grupos municipais, pois mal vamos. Por lo tanto, desaparecido o goberno e desaparecido o goberno que o legitimaba, é lógico, entendemos, que presente a súa dimisión, tendo ademais en conta que transcorrido máis dun mes vostede, alcalde, desde logo a nós, non nos chamou
para asuntos de tanta trascendencia como, repito, o Plan Especial do Porto, como os orzamentos que están sin aprobar o 2014, ou como o Plan Xeral de Ordenación Municipal. É sabido que para o Partido Popular Sada é diferente. Do que o goberno era máis votada, la lista, en Sada, non. Hai que facer todo o posible para que iso non sexa así. Que haxa un problema de gobernabilidade en Ourense, ten que dimitir o alcalde inmediatamente, claro. E en Bergondo, en Sada, non. Bueno, nós creemos que debe ter algo de coherencia. Debe ter algo de coherencia porque así lles vai. E a razón pola que non hai coherencia nin liderazgo é que o Partido Popular en Sada, que ten a maioría recoñecida en todo, elección tras elección, que se acerca ao 50%, nas eleccións nas municipais teñen o 20%. Debería facelos reflexionar. E entón, polo tanto, nós propoñemos que a corporación, os concelleiros e concelleiras elegidos democráticamente polos adenses, voten e digan debe dimitir o alcalde ou non, e vamos a instar, depois usted tomará a decisión que sexa, pero eu pido aos concelleiros e concelleiras que valoren isto que estamos dicindo, que valoren a situación actual e en función disso, pois que decidan o seu voto. Nada máis. Todo o mundo sabe que o PSDP e o BNG representan cousas diferentes. Todo o mundo sabe. E teño a lixeira impresión de que deso se quere aproveitar, señor alcalde. Me parece que se equivoca. Desde logo, pola nosa parte, haberá sentido común para tomar aquelas decisións e para apoiar aquelas decisións que sexan beneficiosas para a Sada. Me parece que o lóxico é que as decisións as tomen as concelleiras e concelleiras no pleno, por maioría, porque eso sí representa a vontade popular. Vostede, alcalde, é un alcalde legítimo, dóeme dicirlle isto, pero que lle están dicindo os seus compañeiros de viaxe, estánlle dicindo ao alcalde que lles roubou o voto. Eu creo que, escoitando eso, o mellor que pode facer un é dicir, bueno, pois miren, eu dimito. Eu creo que é o mellor. Vostede que tanto lle gusta falar da empresa privada, vostede considera que un presidente do Consello de Administración donde perde a maioría dos membros do Consello de Administración se aferra a seguir sendo o presidente do Consello. Sempre nos puxo aquí moitos exemplos na empresa privada, señor alcalde. Ni en la privada, ni en la pública. Ni por activa, ni por pasiva, ni por perifrástica. Ten ningún sentido isto. Ningún sentido. E polo tanto, eu creo que o mellor que pode facer por Sada é dimitir. É o mellor que pode facer por Sada. E voulle facer unha advertencia. Eu suscribo as palabras que dixo o portavoz do PSDP. O BNG e o PSDP non é o mesmo. Pero podemos chegar a acordos polo ben de Sada. Non somos o mesmo, pero podemos chegar a acordos. E advírtolle, señor alcalde, que non teña a tentación de facerse a víctima e dicir, aquí hai a pinza. Aquí as únicas pinzas que hai son as que alcanzan a vostede. As únicas pinzas. E cando a roupa está colgada de pinzas e vai vir o vento, é mellor retirala. É mellor retirala. Porque as pinzas non aguantan moito. Entón, non sei porque me parece que se aveciña un temporal. É mellor recoller a roupa. É mellor, señor alcalde, que se acorde rápido e non se acorde tarde de tomar unha decisión inevitable, porque o máis normal é irse. Eso é o normal. O anormal é intentar permanecer a toda costa. E creo que isto lle faría un favor a Sada neste momento. Me parece que estamos nunha situación na que non nos podemos permitir personalismos,
na que non nos podemos permitir por encima de todo ou obedecer órdenes de partido ou primar os intereses personales no interés xeral. Me parece que non é o momento. E eu creo que vostede non está en condicións de representar neste momento o interés xeral de Sara. E nada máis.